Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Hoxe traemos unha receta que é moi tradicional, unha receta moi antigua e que se comía bastante cando non había moito máis que comer, que é un puñadiño de fariña milla e un cachiño de tousiño. Quen o tiña? Aquí na miña terra chámase parroeira. Éche o que ven sendo unha tortilla de fariña con tousiño, na máis. Simple, sencilla, pero o seu sabor é espectacular e recorda aos nosos antepasados. Como moitas das recetas tradicionales de toda a vida, eso de pesar en gramos, tuveno que facer para facervos esta receta, porque normalmente facíase un puñadiño e só vas vendo. Quero dicir, a masa vai pedindo, ese tipo de cousas que é como eu aprendín a facela. Pero eu vou vos a dar os gramos para que vos sala ben. A parroeira faise con fariña de millo. E fariña de millo non é máis que o millo triturado, peneirado, tamisado. Moita xente confundió coa maisena. A maisena non é fariña de millo, é o almidón do mismo gran que se fai isto, pero sacándolle por diferentes procesos toda a fibra e todo o que non é almidón de millo. E a fariña de millo só é millo triturado e tamisado, peneirado. En canto ao tousiño, o que estamos buscando é este tipo de tousiño que é así blanco. Ou, bueno, se non tendes outro e está así entrefrebado, pois tamén nos vale, en que teña un cachiño de carne. Pero, para esta receta, o millor é tousiño así, que sexa blanquiño, que non teña cachiños de carne polo medio. E non vos preocupedes demasiado porque o tousiño que engorda, que ten colesterol, que non ten máis que o seu peso igualado, por exemplo, a croissants ou a bollería industrial general. A fariña de millo, para traballar con ela, haina que escaldar, así que temos que poñer a ferver unha pouca agua. Tamén vos direi que se, por exemplo, estades facendo o cocido ou o caldo o día que irades facer a parroeira, podedes utilizar a agua de estar cocendo as carnes e os osos, porque vai a dar un sabor espectacular. De feito, debería de ser ca agua de facer o cocido, pero bueno, tamén vale fervendo a agua así á parte, agua limpa. O cachiño de tousiño podes optar por quitarlle a parte de atrás da piel, porque é un pouquiño máis dura, e non se vai a desfacer moi ben, vas a encontrar como cachiños duros. Pero eu vou a deixar, polo menos a un cacho, porque me gusta, que se lle note. Pero a este vou a deixar, e por exemplo este vou a quitar. Se vas así arrimada á piel, con quitarlle a parte esta máis finiña, que é a que vai a quedar dura, xa chegaría. E o resto picámolo en cachiños. Non teñen que ser cachiños moi grandes, ni moi pequenos, como che salan. Que se noten, claro, porque isto vaise a sumir moitísimo. Van a quedar máis pequeniños. E agora o cachiño que ten a piel. Poñemos a quentar a sartén e cando estea quente botamos o tousiño. E vamos a ir deixando que se vaya fritindo pouco a pouco, moi pouquiño a pouco ao principio, porque non lle vamos a botar nin grasa nin aceite. El mismo vai a soltar a súa propia grasa. E poñemos en un cacharro a nosa fariña, en un bol, e botámoslle a agua. Isto remexémolo, vamos a ver que é casi inmediato, que se espesa, que absorbe toda a agua, esa queda así espeso. Ten que quedar como se fora un puré de patata, esa consistencia. Esta fariña témola que deixar aí repousando polo menos 5 ou 10 minutiños, sabedes como fomeja, e mentras facemos o tousiño. Tense que hidratar ela sola así pouquiño a pouco, por eso necesita este tempo de reposo.
e á parte ten que enfriar un pouco antes de botarlle aquí o ovo, porque senón coseríasenos o ovo. O tousiño, mirade para aquí canta grasa está soltando, todo eso soltou no el, e agora temos que ir dando voltas, procurando que non se nos queime. Así que se eso non apuredes moito co lume, quitadelle un pouquiño de temperatura, non queremos que se queime, queremos que quede así, crujiente. Todo este exceso de grasa que nos soltou o tousiño non o desbotamos, podémolo aproveitar e poñelo en un cacharriño, porque isto para facer comidas ou fritir bistés ou carnes ou así é unha pasada. Podémolo botar en un bote e deixalo enfriar, deixando sempre un pouquiño que nos vai a facer falta para facer a parroeira. Esta é a consistencia da fariña. Pode ser, é moi posible, moi probable, que vos quede ao mellor un pouco máis seca ou un pouco máis líquida. Non pasa nada. Se vos quedou moito máis seca que isto, podedes añadir igual un pouquiño de agua. Agora, botamos un pouquiño sal, a justo. E vamos botando un ovo e remexemos. E o outro ovo. Agora temos que reservar un pouquiño do tousiño para facela a filló que nos quede bonita pola parte de abaixo. Entón o que fago eu é reservar algúns cachiños así de tousiño, apartos para aquí para un lado, así os máis gordachiños, e os outros botámosllos aquí á parroeira. Na sartén limpiña, botámoslle un pouquiño desta grasa que lle quitamos antes, así non perdemos nada de sabor, e poñémoslle os cachiños de tousiño que tiñamos reservados. Repartímolos para que non queden todos en un lado e poñémolos así xiscados pola sartén. Isto é a gusto de cada quen, o sea, pode ter a sartén cuberta totalmente de tousiño ou levar menos aquí, ou levar máis aquí e menos na masa. E agora vamos de ir botando a masa, procurando que os tousiños que temos na sartén non se nos movan. Entón vamos de botando con coidadiño. Si ves que o teu almohado, o sea, a masa que acabamos de facer, che quedou moito máis líquida do que me quedou a min, non pasa nada, porque se vai a cociñar igual, vai a cambiar un pouquiño o sabor, porque vai a ter máis ajo ou máis ovos, pero non pasa nada, vais a cociñar igual. O que tes é que buscar o equilibrio que che guste a ti. Eu esta sartén que estou usando é antiaderente e dame moi ben as tortillas, as fillós e esas cousas. Pero se a vosa sartén vedes que se pega un pouquiño, botadeslle unha cucharadiña máis de grasa así alrededor, para que se vaya facendo e pouco a pouco se vai a ir soltando. O tempo que bota despois a parroeira na sartén para facerse polos dous lados, para facer o que é a tortilla, a parroeira, é moi pouquiño tempo. Entón necesitamos que a fariña de millo estea precociñada antes, por iso é importante escaldala. Cando vexamos que se separa ben do fondo, que se ten así este color douradiño polos lados, está para darlle a volta. Pero non podemos darlle a volta poñéndolle o plato así encima, porque isto aínda está crudo por arriba. Entón hai que dar a volta de outra maneira, así. Pasámola para un plato e con decisión damos a volta na sartén. Hai que ter un pouquiño de paciencia porque lle leva polo menos, dependendo do gordo que a fajades, porque a parroeira non ten unha medida exacta, o sea, tanto pode ser así de finiña para comela individual como ser unha parroeira gorda. Canto máis gorda é, máis tempo lle leva a cociñarse. Pero esta, que máis ou menos ten como 1,5 centímetros de gorda, levalle polo menos facerse un par de minutos por cada lado. Non lle deades moito lume porque senón podedela queimar. Unha cousiña así no medio, xa ides mirando vos. Cando vexades que xa ten soltura
e que aínda está así, tierniña e jugosa, xa quitamos. E aínda que a parroeira se come ca man, arrancándolle cachiños así cas mans, vou lá picar para que vexades como queda o corte. Isto é unha delicia e cómese así a cachos, ca man. Ai, eses cachiños de tousiño encontradiños así de vez en cando. Sin gluten. A cantidad de ingredientes que vos dou para esta receta é totalmente orientativo. Tendes que encontrar vos o equilibrio entre os 3 ingredientes que leva, que non máis que son 3, para encontrar a parroeira que máis vos guste a vos. Partindo de 100 gramos de fariña, podemos botar máis ovos ou menos ovos, incluso botarlle un ovo solo. Entón temos que aumentar a cantidad a agua. En vez de 250, podes botar 300 ml de agua. En canto ao tousiño, vai a depender tamén do teu gusto. Eu, para min, botaríalle medio quilo de tousiño a 100 gramos de fariña. Sabedes que despois se derrite, a grasa apartamos e non queda en tanta gran cantidad. O sea que a cantidad de tousiño vai a depender do teu gusto e a cantidad de ovos tamén. Coidádevos, portádevos ben e sede moi felices.